Bueno, pues benvidos a este experimento, porque isto non é máis que un experimento, a ver se o podedes ver, se o podedes escoitar, de As Conversas da Lobeira face to face. E hoxe, cara a cara, para os que non sabedes inglés. Hoxe temos con nós a Edu, de Galeguízate, GZT, en redes sociais. Primeiro de nada, como é rigor na Lobeira Today, teñeche que preguntar se che gustan os chícharos. ¿Os chícharos? Sí. Pues la verdad es que, bueno, buena pregunta, no te sabría decir. A ver, a mí ahora molanme, pero bueno, ainda estoy en esa fase de cuando estás cambiando, de que de pequeño dices, nada, nada, esto no lo trago. Pero bueno, ahora ya sí que ya se van a... Bueno, vamos a quitar las máscaras, porque estamos a distancia. Es cierto, no me acordé. Entonces, vamos a volver a empezar. Esto. ¿Ves? Fallos de directo. Bueno, estar así grabado tampoco pasa nada. Esto irá para tomas falsas de después. Y será mejor casi, ¿eh? Vamos a ir. Tomas falsas de después. Sí. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova conversa da Lobeira. Desta volta, outro experimento, unha conversa 360 e cara a cara con Edu de GZT. Podedes ver este marco incomparable no que estamos. Mesmo se mirades contra o lado de alá, poderedes ver algunha tartaruga, algún sapoconcho que hai nese estanque dai, para non vernos as caras tamén. Pero, en fin, se estades escoitando no podcast, ido a YouTube e vede a maravillosa composición que estamos facendo aquí. Temos con nos hoxe a Edu da canle GZT, GZT en Instagram, en YouTube, e andades polo Twitter tamén, ou non? En Twitter non. En Twitter ainda non estades na rede cuñada. Vale. Entón, como é de rigor, Edu, neste caso, teño che que preguntar de novo, porque xa che preguntei na toma falsa, que vais a ir ao final, easter egg, teño que preguntar, ¿gustan os chícharos? Pois sí, agora gustan os chícharos. Agora gustan. Iso. Ata fai pouco ainda non molaban, ainda isto de ser o mítico de alimentos verdes, no, pero bueno, ahora xa sí, xa chico sano. Xa. Non comías nada que non puidera escapar de ti, no? efectivamente. Ben, outra das preguntas rancias, como día corte do director que fago, é praia ou montaña? Estando onde estamos, que nos atopamos aquí en Oleiros, a carón da praia, praia ou montaña? Praia, evidentemente, sí, praia sempre, que ademais este ano que nos, eu e varios compañeros nos movemos a Santiago, bótase bastante de menos. Bótase de menos, verdad, bótase de menos. Sí, estás acostumado. Bótase bueno. De menos. E outra das preguntas que fago, xa para rematar esta ronda rápida así de preguntas para romper o xeo, é aldea, vila ou cidade? Esa xa máis complicada. Esa xa máis complicada porque, bueno, a min a cidade gústame, iso, temos aquí Coruña ao lado, pero é moito máis cómodo vivir ao lado, non? Aquí na vila. E logo, por outro lado, pois, bueno, o próximo mes, de feito, vou a ver os meus abuelos na aldea, entón teño o corazón partido. Ah, mola. A min a aldea mola moito. Sí, bueno, sí. De feito, vivo nunha. Mira unha cousa, como... Que, primeiro de nada, que é GZT? Dime que é GZT. Que é Galeguízate, porque GZT, GZ/T, pero é, entre paréntese, Galeguízate. Sí, a ver, originalmente realmente, surximos como equipo de dinamización do Neira Vilas, que é un instituto que está aquí ao lado, pero bueno, logo decidimos, pois, un pouco alonxarnos, quizáis, do instituto, porque os que éramos, digamos, os que formábamos o núcleo central, éramos de segundo de bacharelato, claro, íbamos xa a marchar e a deixar marchar, sí. Entón, pois, queríamos tamén un pouco separalo do instituto, tamén, quizáis non é tan atractivo decir que somos o equipo de dinamización do Neira Vilas, entón, buscando así, pois, algún nome máis atractivo e tal, pois, surxiu Galeguízate, e, bueno, e logo, como resulta máis como decir GZT, bueno, ten aí máis ganchillo. Sí, é menos boomer. Efectivamente. Menos boomer. Entón, pois, aí estamos. Bueno, cantos formades o proxecto? Porque sodes varios somos rapaces. Varios. Sí, sí, bueno, aproveito para excusar aquí a sí, sí, compañeros. Excusa a todos, nomeaos, fainos sentir vergonza ou celos ou non sei. No, a Danik, que anda agora nun examen, mando aquí unha aperta e moita sorte. Logo a Lucas, que andamos aínda con algunha recuperación, entón pois non puderon estar. Agora mismo, digamos que estamos esos tres,
Sobre todo quizáis Lucas Maiseu, que ocupámonos de levar un pouco o rumbo, ¿no?, do grupo, pero bueno, Danik sempre aparece nas entrevistas. E claro, houve moitos cambios, porque inicialmente iso, éramos o equipo de dinamización do Neira Vilas, había moitos rapaces de, bueno, tamén de cursos máis pequenos, de primeiro da ESO, de segundo, que foron imprescindibles tamén para seguir crecendo. Pero despois levámolo o grupo de amigos de segundo bacharelato, que éramos seis máis ou menos. Bueno, mencionos, Lucas, sí. Marcos, Danik, Teo e Pablo. E bueno, e logo ao comezar a universidade, pois bueno, cada un vai a un sitio distinto de Galiza e... Ainda sorte ir dentro de Galiza. Ainda sorte, efectivamente, sí, sí. E ao final quedamos nos los tres. Somos os que estamos así levando todo, máis ou menos. De que se ocupa cada un? Porque entendo que o ser varios, ¿no?, cada un terá as súas preferencias de pois a mí molame máis isto, a mí molame máis isto outro. Sí, sí, a verdad... Que bueno, parte, primeiro, que parte é a que tocas ti máis? Que parte é a que máis che leva a vida a ti, de todo o que facer? A ver, eu como quizáis sou o que dirixe todo un pouco, abarco un pouco todos os campos sin chegar a centrarme, ¿no?, en ningún concreto. Claro, que decirche que ti non sepas, é moitísimo máis fácil levar, pois iso, unha rede social ou así, sendo unha súa persoa, porque ao final ti tens unha idea e ti a levas ao cabo como ti queiras. Sí, claro, ou non das, que non das meu caso. Tamén, que tamén pode ser, sí. Claro, aí está o rollo, ¿no? Aí, iso é o chulo de quizáis estar pois con máis xente, ¿no?, con máis compañeiros, sí, que podes, bueno, e tamén o pasas ben grabando estas cousas e tal. Pero claro, ao final, iso, teño unha idea, o mellor, pois, non sei, pois propoño ya a Lucas para facelo xuntos e el ten outra idea na súa cabeza e ao final, pois... Sí, ou modela... A veces é difícil non poñerse de acordo para estas cousas, pero bueno, creo que levamos máis ou menos ben. Quizáis podo decir que máis ou menos eu estou dirixindo pois, un pouco pois, todo, ¿no?, por onde vai, sí, xunto con Lucas. E logo Danik sí que nos está, pois, para o que faga falta, sempre está aí axudando e tal, pero sí que está un pouco máis desmarcado. Está máis quizáis nas entrevistas participando e tal. Entonces, vale. Unha das cousas que me choca, e chócame sempre, ¿no?, en todas estas canles que vou coñecendo, como a vosa, como moitas máis, é que hai eses paróns, que tamén un ten, ¿no?, tamén eu teño, e entendo por que son os meus, entendo que os vosos, no voso caso, é polos estudos. Sí, principalmente sí, máis que nada porque, por exemplo, en maio, que, jolín, ainda estábamos no curso e tal, e a idea era rematar máis ou menos en xuño, pois de subir, iso, pois todas as semanas contigo de música, ou sabías que, por exemplo, sí que nos deu bastante rabia en maio que tivésemos que parar, pois, de facer sobre todo as entrevistas, porque, claro, é que iso, empezaron os exames, ainda que ti dices, va, vou intentar organizarme, intentar iso. Este sábado entrevistas e eu sí, pero claro, chega logo o momento e veste apurado, e tens que parar, e claro, e agora mismo acabo o curso e está reventado mentalmente, sabes? Xa non che dá para facer máis. Sí, sí, sí. Pero bueno, que ainda así, ainda que agora estamos aquí parados, xa lles digo a todos, estamos preparando cousas, porque bueno, ao final, cando queres prepararse algo chulo, parece que non estás facendo nada porque non subes contido. Sí, pero, sí, sí, pero pasa. Sí, hai proxectos, hai... Sí, pasa, que, o mellor dache a sensación a ti de que non estás facendo nada como creador, como propietario da calne, ¿no? Pero o mellor pasache toda unha tarde escribindo un guión ou botache tres días editando unha entradiña ou algo tal para meterlle a unha das ideas que tes. Sí, sí, é complicado, é complicado. Sí, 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 sí. É moi complicado, por eso, aí é onde se explica quizáis que as televisións e todo isto teñan equipos de tanta xente para un programa só, claro, verdade? Claro, claro. Porque claro, logo queres ti facer un programa ti só e eternízase a cousa. Sin duda, sin duda. Bueno, xa me dixeche que nacera todo como equipo de dinamización do IES de aquí, ¿no?, do Neira Vilas. Como xurde ese equipo de dinamización que logo se transforma nunha canle de YouTube, que logo se transforma nunha canle persoal de uns colegas en YouTube? A ver, sempre o mencionamos, pero bueno, unha vez máis volvo a falar de Alberto, que foi o noso profesor de galego en segundo bacharelato, que, aínda que iso, sexa un tema que sempre tocamos unha outra vez, eu creo que todo surxiu grazas a él. Hola, que tal? Todo ben, sí. Veña, vémonos, chao. Isto de rodar aquí en casa... Cousas do directo. Sí, sí, o de rodar en casa é o que ten. Bueno, iso, Alberto,
Claro, chegamos a segundo bachillerato, bueno, eu na miña casa sempre falei en galego, entón, pois o tema así de abandonar, ¿no? O galego sempre me deu bastante rabia. Pero ao chegar a segundo, que ademais é un curso no que todos os profes están super agobiados, se meten moita caña porque dicen, isto entra en selectividade, hai que velo. Pois claro, de repente chega Alberto, o profe de galego, empeza pois nas clases a falarnos de temas que nunca mencionáramos, que ni siquiera van a entrar na selectividade, como pois iso, sociolingüística, ¿no? O uso do galego, por exemplo, ou sobre todo os prexuízos. E ademais facía xogando con nós, en plan, empezou a decirnos, pois, se poñáronos unhas imaxes e decía, que pensades este, pois non sei, de que traballará, disto, disto. Pois, cando nos empezaba a enganchar, decía, galego, castelán. E ao final dábamosnos conta de que estábamos relacionando, pois, prexuizando sí. Todo. Sí. Sí, quizáis o máis pobre, o máis tirado, o máis tal, era o galego. Claro, no, unha cousa como que fixo Feiraco coa Unicla, non? Unicla está en castelán e a Feiraco normal, que é máis barata, e non é a delicatessen, sí, claro. En galego. Sí, sí. Entón, de aí pasa, entendo que ese profe é o que vos anima, ¿no? A montar o grupo, ¿no? De dinamización. O que abre máis ben os nosos ollos. Como o convertides en YouTube? Bueno, claro. Pues, ¿O naceu primeiro Instagram? Naceu primeiro Instagram. Por qué? Claro, iso, dixemos, vale, isto temos que cambiarlo, non pode ser que rapaces como a nós pues, teñan tantísimos prexuizos. Claro, dixemos, a ver, que usamos nós, ¿no? A xente da nosa idade, porque ao final é o grupo de idade no que nos queremos centrar. Sí. E ao final o que máis usamos é o Instagram, ou pasamos nosos días escuitando música, ou YouTube. Entón, pois, quizáis o que era máis fácil era comezar con Instagram, que, bueno, unha rede social que temos moito máis, bueno, vista e tal. Sí, tela máis interiorizada, claro, sí. Claro, claro. E nada, aí, pois, comezamos, ademais, a descubrir grupos de música en galego que non coñecían ningún, vamos. Sobre todo de música máis actual, non? Iso pasa, verdade? Sempre o digo, no Twitch e en todos lados, que o galego non é solo... É dicir, non é só unha lingua, ¿no? Non é só un medio de comunicación, senón que arrastra consigo cultura de todos, claro, os, de claro. Todos os eidos, é dicir, cultura audiovisual, cultura musical, cultura... Entón, claro, a xente que di, no, es que yo non lo hablo porque non lo hablo bien, pero diste, pero é que te estás perdendo moito máis sí. que pasar esa vergonza pues, por meter un pronome donde non é ou cousas así, é dicir... Por non falalo, estaste perdendo un mogollón de cousas, porque eu empecé, como se di, eu coido que a primeira canción en galego que escoitei así, dende que empecé a falar en galego, foi a de En galego non mola, ¿no? Está chulísima, de Son da Rúa e tal. Pero dende aí, é dicir, abreus unha amalgama que é imposible abarcalo todo, ¿no? É dicir, fixo un fulano un libro, non sei se é de aquí do Leiro, ese tipo, fixo un libro de Galicia a través da música, ¿no? E flipas, o sea, é un tacazo así e non abarca todo, chega ata 2018, dixo tipo, é que para de 2018 a 2021, o Nacho presentou non en 2020, de 2018 a 2020 teria que facer outro tanto, porque foi é que hubo un foi un sí, repunte sí, sí. Da hostia. Entón, digo eu, jo, todo o que te perdes por non falar galego. Entón, empezaste disco a música, todo o rollo tal. Como xurde a idea de... Entendo que xa vos colle un pouco a pandemia, non? Ou case. Sí, realmente o grupo surxiu en novembro de 2019 xa. 2019. De feito, iso, pois, un mes máis tarde, porque claro, foi un boom, ademais promocionámolo bastante. Foi cando creamos a nova antoloxía da música contemporánea galega, que era unha playlist con moitísimas cancións. Sí, creo que a teño por aí, teño engadeída. De feito foi cando fomos ao Luar, que nos convidaron, e puxemos aí Trapa Galloso. Momento inolvidable. Está guai. Sí, é claro, que foi en marzo, foi xa, no? Da pandemia, creo. Sí, comezou en marzo. Entón, claro, ya non só da pandemia, claro, pues, charlas que comezáramos a dar pues, en algún instituto de aquí cerca, tínhamos que parar. Pero bueno, claro, aproveitamos para explotar un pouco máis o de Instagram e sobre todo os directos. Foi aí cando empezamos un pouco máis forte, con premios e cousas así. Entón, pois nada, iso. Hola. Digo, fostes ao Luar. Que vos contatou? Contatou vos un guionista do programa? Pois,
A ver, eu sinceramente, aí chegounos un día Alberto e nos dixo que... Ah, o voso mestre. O noso mestre. Dixonos que contactara con nosco, creo que fora de guión, do lugar. Claro, home, chegancho un día e dimo, queres ir ao lugar? Eu xa nin pregunto nin quen foi o que falou con nos, nin nada. Teño que... Xa lle preguntaría a Alberto a próxima vez. Pero si sí, foi... É que claro, saiu ademais no, en varios xornais, por exemplo, saiu nos diarios. E bueno, ao final, supoño que xa te darás ti conta. Cando entras así un pouco neste mundo, daste conta de que... Pois ao final sempre están as mesmas persoas. É fácil coñecer sí, a todos, non? Sí. Entón, bueno, supoño que sería así como contactaron con nos. Ves que surxe unha plataforma nova, uh-huh, e sobre todo así xente xo... E aí, e despois desa playlist, é onde empezades a facer xa en marzo, é onde comenzastes a facer as entrevistas estas, non? Efectivamente, sí, sí. Dixemos, va, mira, xa que... Pois aproveitamos os directos e tal, e de feito, pois estío... contigo comezou todo. Sí. Entón, pois nada, aí comezamos. Pasade. Sen problema. Que isto córtase. Isto de gravar aquí... Empezaste, é o que ten. Empezaste eso, os directos. É que eu quería ir, sabes que pasa? Que eu quería ir pali pa unha zona que hai de erva, pero estaba moi mollada hoxe pola mañá. Coido que aínda está mollada. Sí, joder, porque orballou moito esta noite. Arriba, vamos, arriba na Lobeira xa foi a hostia, xa estaba toda a erva blanca. Pero de orballo, non, o sea, pero blanca de auga, é dicir, imposible. Digo, entón, dades o paso ás entrevistas, non? E despois, claro, xa empeza a universidade, aínda que a distancia, non? Sí, sí. Bueno, ven o verán. A ver, claro, vamos a lanzar aí cronolóxicamente, porque claro, ao final, o que che pasa a ti personalmente, evidentemente, afecta a Canle. Obviamente. Claro, iso, acaba o estado de alarma, ¿no? Xa podemos desconfinarnos. Sí, en maio. Podemos xuntarnos, pois iso, pois, seguir facendo as entrevistas. Organizamos aí varios premios para, bueno, crecer un pouco e chegar a xente. E sempre tivemos, ademais, presente o do festival. Sempre como algo que está aí de fondo, que sempre mencionamos e que nunca chega. E claro, coa pandemia, evidentemente, non se pode facer nada. No. E chega o verán, acabamos a selectividade, que ademais, claro, foi un curso duro. A verdade é que deixámoslo un pouco de lado, claro. Cada un vai... Cansa moito, verdade? Sí, porque seguir o ritmo... bueno, que decir... Cansa. Claro, chega o verán, empezamos a ver a onde vai cada un, a universidade, e sin darnos conta deixáramos de subir contido. E claro, empeza a universidade, vida nova, todo novo. E bueno, eu vivo con Danik, con co que fago sempre moitas entrevistas. E xeñe, joa, a verdade que rabia que un proxecto así que, ademais, con nada de esforzo que fixemos, xa pois conseguimos chegar a bastante xente, tiñamos xa casi 1000 seguidores en Instagram. Que é difícil, eh? Que, jo, crecer ao principio é moi difícil. Ao principio sempre, pero ao principio é máis difícil. Claro, sí, ao principio sobre todo. E xo, jo, mira, que rabia, non? Deixar abandonado, pois é un proxecto así que... Eu creo que ten moita saída, porque ao final, bueno, hai xente como a ti que está comprometida sempre, pois, subindo vídeos e tal, bueno, intento, polo menos, pero sí que é certo que no meu caso é un vaivén tamén, porque moitas veces tentas subir cousas moito máis elaboradas ou moito máis curradas tal e non dá, non, o sea, non. Ou o subes ou pásame como por exemplo me pasou co viaxe a Suiza, que aí está pendente aínda, sabes? E leva 2 anos pendente porque non dou xuntado nin o tempo, nin as ganas, nin a moral para afrontar semellante historia, porque son 10 ou 12 tarxetas de 64 gigas de vídeo en cru que logo tens que ir guionizando, porque non podo poñer aí, ala, veña. Non podo, non quero facer tampouco a trapallada esta, a ver, trapallada, salvando... Joder, cada un fai o que pode, non? Pero refírome, esta trapallada de música, vídeo e ala. Sabes, nada máis, poñoche música, vídeo e xa ti adivinarás onde estou, que fago, que digo... Entón, eu prefiro, pois, facer un pouco, falei durante o viaxe, no? dende o casco, montei un micro o casco, entón iba falando un pouquiño, escoitas ao principio moi mal, entón teño que explicar en off que iso se escoitou mal, porque iba facendo probas, porque o meu é facer probas, como esta, no? como este rollo, é facer probas, por iso de vez en cando miro a cámara a ver se está aquel pilotiño en verde, porque senón estamos aquí falando timaseu.
non queda, non queda, queda o audio nada máis. Pero iso, no, fun facendo experimentos e ao final creo que quedou unha cousa chula, pero afrontar iso é perder o mellor 3 semanas, sabes? Sí, de dicir, 3 semanas adicadas a iso. Somentes a eses 8 ou 10 capítulos que poido sacar dai, que despois porei pues, a un por mes, ou a un por quincena, ou a un por semana, non sei. Sí, ese foi un pouco o rollo que nos pasou a nós, eu creo. Claro, chegou un momento no que quería subir tanto contido que ao final a calidad iba baixando demasiado, sabes? Non pode ser que fagas unha entrevista a alguén e que subas directamente a entrevista como se dan, que cada unha vexa aquí, claro. Claro, eso por exemplo decidín facelo eu, non cortar. As entrevistas, as conversas da Lobeira, por exemplo, se algo teñen de característico, aparte dos chícharos, é que vai de principio a fin sen cortes. Hai un silencio incómodo, ese silencio incómodo está aí, existe. Hai unha falta de conexión entre os interlocutores, vaise plasmar. Xa. Unha persoa é moi tímida e cústalle falar, vai quedar evidenciado, non, porque non vou andar. O que decidín foi facer a conversa do que dure, menos agora que temos a limitación da batería da cacharra esta, pero a conversa ao que dure é sen cortes. É dicir, que estamos 2 horas falando aquí, bum, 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 sí, porque eu me acordo, tal. Pois 2 horas. Que estamos 45 minutos? 45 minutos. Despedimos e adiós moi buenas. Pero que decidín dende un primeiro momento, de feito, era unha diferencia con moitas que había por aí, que era non editar porque é morrer. Querer editar hora e media de conversa, quitarlle silencios, tal, poñer tal, facer o extracto, a minutada, tens que minutala toda, todas as preguntas e as respostas. Un rollo. De feito, estou me lembrando este mismo ano de estar un día en casa iso, recortando esos espacios e tal, porque non sei que facemos é subir directamente ao Instagram, así, tal como saiu. Pero claro, logo a YouTube, digo, va, pues mira, eu creo que a xente lle interesa máis, quizáis, ver 5 minutos, non? Pois a entrevista na que está resumido así todo, un pouco e tal, e logo, se quere ver todo, pois que vaya a Instagram. E claro, lembro de estar en casa, pois iso, editando todo o vídeo, cortando, iso, poñendo 2 minutos e todo, de repente doulle a exportar, empeza a cargar, non vai, e lembro de irme á biblioteca de medicina a estudiar, e de deixar de estudiar porque vexo que non dá cargado chisme, que se hai unha cousa mal, ter que volver a cambiar todo, e claro, unhas cousas que dices, para o próximo planteome seriamente facer isto, sabes? Sí. Porque tanto de feito, xente que comezou facendo iso, como MB Amal Podcast, por exemplo, que empezaron facendo eses extractos, empezaron facendo eses cortes, ¿no? Esas preguntas guapas que tiñan aí, que eran ou graciosas ou eran cómicas, tal, empezaron facendo, pero eles mismos se deron conta de que a xente ou vía a conversa total, sabes, ou vía o programa enteiro de 45 ou 50 minutos, ou despois eses estratos pequenos non tiñan tanta acollida, sabes, tiña, o mellor, 300 e pico reproducións o programa enteiro, e, sen embargo, o mellor, unha pregunta pequena de 3 minutiños e tal, en YouTube, tiña 30 e pico, sabes, ou 20 e pico. Entón diste, compensa. Xa, vale a pena. No, todo o traballazo que te tes que preparar, claro. É que ten un traballazo moi grande de cortar e tal, para despois non sabes, non ter, non ver. Non ter acollida, porque logo chegas porque despois está o rollo de as reproduccións que non se ven. Sabes? É dicir, a min pasoume nun coloquio que fixeron en Madrid galegos na diáspora, non? E tal, fixeron un coloquio aí e xunteime con eles, tal, non sei que. E andaba Carlos, o de Instagram en galego e Twitter en galego, por ali. Estábamos os dous e tal. E entrou unha señora e dixo, oh, Carlos, pero este rapaz é o que te entrevistou, que me pasaron a conversa por WhatsApp. E digo eu, hostia, tío, a conversa por WhatsApp, macho, o sea, alguén descargou a conversa, a pasou polo WhatsApp, e claro, esas reproduccións están aí, pero a ti non che, esas non as marca sí, YouTube. Claro, sí. Entón diste, vale, sabes, o sea. Xa. Home, esas cousas molan, ao final. Mola e non mola.
mola, porque mola ver que trascende, sabes, que sae desa rede social na que ti o publicache e chega máis xente aínda, mola esa parte, pero non mola porque non a tes controlada, non sabes canta xente a veu, canta non, non tes a cifra, que ao final é do que, sabes, si, é dicir, se un vídeo chega ás 1000 e pico reproducións así de hoxe pa mañá, a xente empeza a ver, empeza a decir, hostia, este tío tal, sabes? E outro, e outro, cando tes 3 ou 4, xa te chegan o mellor pues, unha empresa de camisetas e che di, oye, toma, sorteame isto e tal. O sea, no, o mesmo por ti, quero dicir, se ti ves que un vídeo que fixetes pois, unha manera específica, iso que dices, chega a 1000 persoas nun día, dices, pois vou a tirar por aquí, evidentemente non vou a... Sí, o que dá rabia é despois cando tiras por aí e o seguinte xa non é así. Sabes, que diste, que fallou, pues, claro, claro, que fallou, claro. Porque era igual, é dicir, que fallou porque eu collín o mesmo formato, quitei e puxen, é dicir, non, pois non... Sí. Non, sí, ao final, arde que unha rayada mental isto... Sí, entón, ao final, eu, por salubridade mental, decidín que lle dean as cifras, sabes? E vou facer o que me preste. Entón, pois nun momento dado fixen o sabes ou non, que me molou no momento que o fixen facelo, despois canseime, deixei de facelo, xa tiña 48 ou 50 xogos deses pequeniños e tal, pois aí quedaron, despois fixen as conversas, empecé as conversas dunha maneira que non recomendo empezalas, que era en plan unha o día durante 48 días. Lembrame, sí, sí. E iso, no. No, é dicir, é contraproducente completamente, porque de feito tensionaste moito, andas con moito estrés e tal, e máis, si estás aínda por riba, dende maio, levaba unha semana facendo as conversas, estaba traballando xa. É dicir, entón quedábame, como facía? Quedábame unha fin de semana, quedábame en Madrid, e despois outra fin de semana viña para casa, ¿no? Viña a resetear a casa. Entón estaba 15 días en Madrid, 3 días na casa, 15 días en Madrid, 3 días na casa, nese plan. Entón xa un rollo. No, pero bueno, se mataba. Entón, chegades aí, facedes o Instagram e o salto a YouTube entra polos estratos, ¿no? Polos estratos das conversas de Instagram. En parte sí. Empeza así. Tamén aparte dixemos, jo, mira, este é unha canle que tamén usamos. Por exemplo, Danik todos os días cando desperta pon saber, hai vídeos en YouTube. Dixemos, mira, pues tamén podíamos ir por aí porque non nos parecía que houvese tanto contido, o típico. Como non estás no mundo, dices, aquí non hai nada, vou a meterme tamén. Claro, cando empezas xa a buscar e tal, sí que descubres moitos youtubers e tal. Hostia, si descubres. Joa. Bueno, estas túas listas do... Increíble. Así foi como comezamos. Temos... Claro, ao final daste conta o que acabas de decir. Xa non o faz tanto polas visualizacións, ao principio sí que dices, buah, isto sí que chegou máis, vamos a tirar por aquí, ou hai que facer isto, non sei se sabes, o deseo, en plan, sí, de poñer o nome, concreto, din que funciona, si pos o mesmo título, o principio da descripción e a etiqueta, a primeira etiqueta, que seña máis ou menos igual, dis que posiciona mellor, dis que, pero é que agora xa non é, agora xa non é un algoritmo, é unha rede neuronal, entón dá yo mesmo, xa funciona como o de Facebook. De feito de decembro, creo que foi, para aquí, xa YouTube recomenda, as recomendacións que me fai a min, por exemplo, YouTube, son idénticas ás que me fai o Facebook Videos. Entón cambiou, a rede neuronal cambiou completamente, volveuse máis de vídeos que creen que te pode gustar en función das mega reproduccións que ten, o sea, dos millóns de reproduccións que ten ou cousas destas. Entón, se tives moita música en YouTube, vaiche recomendar moita música, pero da máis comercial. Non che vai descubrir nada novo, sabes, YouTube. Vaiche recomendar cousas que creen que che poden gustar. E aprende, conforme os teus likes, conforme o que gardas en listas, etcétera. Entón, é moi difícil agora ter... Pois iso, entón comezamos e sabéis, hai que currarse muitísimo isto, hai que crecer, tal, non sei que, pero claro, ao final daste conta de que iso, mataste a editar un vídeo, súbelo, 10 visitas. Sí, a ver. Claro, entón ao final pues, cambias o chip, ¿no? Ao final pues, falo realmente por ti, por pasalo ben, os vídeos do Warzone, que es editounos Danik, todo o mérito de Danik, porque tivo aí muitísimo traballo,
Iso, xa decía él, a él molaballe moitísimo, facía porque él lle divertía. Son iso, recomendo yo a todos, 4 minutiños aí, pues, como calquer rapaz, ¿no? Aí, pues, xogando a Warzone e tal, pasando yo ben, iso, están guais, pero claro, ao final falo por ti. E digo eu, e despós, todo este traballo, toda esta historia tal, de repente, tío, nomean vos para o tema das mil primaveiras este. Como foi iso? Si, sí, a verdade que iso... Donde reparten os tickets para ese concurso? No, a ver, aí teño que decir, como se... Ai, non me lembro da conta de Instagram. Mandounos de repente un día un direct por Insta. Jolín, que raya, que non me sabe o nome. Ainda menos mal, non? Bueno, non me dou conta. Logo busco e xa che digo. De repente iso, cheganos un direct dun ao que seguíamos. E nos di que nos dicía que acababan de sair a convocatoria para esos premios e que nos recomendaba para que fósemos porque pensaba que podíamos gañar e tal. Claro, eu non tiña ni idea, nin coñecía nin nada ese premio. Entón, pois nada, dixo, pois vamos a probar, entramos, non había premio metálico nin nada, dixo, va, mira, total... Si, sí, dancha figurica esta, non? Claro, si, sí, bueno, nunca... Pero está guai, pero... Nunca recoñezan o esforzo que faz. A ver, non dá metálico, pero case mellor, porque así non se presenta todo Cristo. Tambén é certo, tamén é certo. Preséntase quen realmente valora esas cousas. Claro. E é unha mención importante, é dicir... Claro, que nos inicialmente dixo, pois va, pois, un premio aquí, nin se... E que cada vez que eu penso, inicialmente nin sabíamos nin de quen era nin nada. Dixemos, va, un premio e tal, pois vamos. Que guai. E claro, logo descubrimos que era, pois, iso, a coordinadora de normalizadores de toda Galicia. Sí, a Cotenol. Pois, que, claro, que todos os normalizadores dos concellos e tal, sabían da nosa existencia ahora. E iso, de repente un día, pois, cheganos que fomos os gañadores. E aí está, escondigo cho eu, non? Claro, claro, repente... tenemos outros gañadores e aparece do digo cho eu, nos flipando. De repente vos buscando a cámara oculta, en plan... tal cual, no, a verdad que estuvo super ben. Que guai. Nada, iso, guai, a verdad que iso, ademais, eu creo que ábrense moitas portas así. Pero claro, non o mismo presentarte dicindo que acabas de gañar o premio Mil Primaveras da coordinadora. Que bueno, que decir que non, vamos. Iso estuvo super guai. A verdad que non puidamos ir a recollida de premios porque estamos xusto no medio dos exámenes. Sí. Foi unha pena, verdad, porque iso, molaba, pero... Digo, mete presión. Mete presión a seguir. Máis que meter presión, motiva moito a seguir. Sí. Motiva muitísimo, creo. Porque claro, iso, súbelo, ademais, bueno, pues, felicítante, pois, en comentarios e tal. Jolín, Yolanda Castaño nos felicitou nos comentarios e cousas así. A verdade que sí que anima e impulsa, sobre todo, foi nun momento importante, porque claro, estamos no medio dos exámenes, que ao final xa non sabes nin en que día vives, que todo igual aí a estudiar e tal, e dices, jo, mira, que guai, a verdad, pues mira, hoxe vou estar aquí unha hora pensando por onde levar ahora o rumbo e todo, e cousas que podemos facer, e nada, iso, e o que estamos agora facendo, preparando cousas, aínda que non subamos nada, parece que non fagamos nada. Xa, e que dá moita rabia, tío, eses paróns dá moita rabia. Dicía un youtuber famoso, destes que seguía eu, que él, para paliar eses momentos nos que está ideando máis cousas e todo o rollo, que sempre tiña un colchón de 5 ou 6 vídeos na recámara para programalos cando non chegaba a facer un vídeo como él quería facelo, ¿no? Sí, entón, igual, creo que é un momento para sacar o tema de deixar programadas as cousas, que non sei si faz ti para YouTube. A veces, cando teño que programar, sí, hai veces que vou co timing aí... Xa, é o rollo. Que diste? Claro, que este ano, iso, cando volvemos a retomar actividades, porque sí que tiñamos abandonadísimo, cando empezou este curso estaba totalmente abandonado o proxecto. Sí. Nótate aí tenso pola... No, é que está vindo para aquí. Pero bueno, non pasa nada, ti conta. Con este entra. Sí, entra. Sí, porque este non é omni, é direccional, supoño, non sei. Si non esperamos a que xire, seguimos. Non había parque. Estos momentos a mí fame máis gracia. Podemos poñer uns minutos musicais aquí. Por exemplo.
No, esto lembra, la verdad que ya teníamos pasado tantas cosas en directos. Lembra, sí. Con José Maceda, hizo todo súper serio. Además, fue una entrevista en la que tuvimos a más gente en directo, que estaban pues 60 algo personas. Sí. Y de repente, sin mirar cuánto, escuchamos que... ¡Papá! ¡Papá! ¡Que estoy en una entrevista! ¡No puedo abrir la puerta! Pues en plan, este tío, ¿sabes? Sin mirar cuánto, levantas, vaya a abrir la puerta, papá, y claro, nosotros nos quedamos... Eso. Falando con móvil, que no había ya ningún... Empezamos a partirnos ahí de risa, bueno, tío, un espectáculo. Y luego sí, otra vez es un poco surrealista. Vale, no hubo problema. Otra vez que a... Chao. Otra vez con Atrápame Z, de repente, que todo el router de Atrápame Z, nos quedamos así. Sí, sí, no, hay momentos de esos. Yo tive un... Además fue algo incómodo. Foi un tanto incómodo que foi con Telegaita, con Telegaita, con Marcos, que de repente dime, espera un momento, e vaise, sabes, e quedo meu aí. Bueno, pues non sei, debo de ter un problema, eu por dentro dicindo, que volva, que volva. E volveu e dixo, nada, tiña un problema e tal. Ao final non falei con él tampouco por privado, non me comentou tampouco que fora e tal. Pero dixen, joder, tío, pasei un mal rato, sabes? O mellor un minuto é algo que estiven aí, eu solo, intentando encher aí un vacío, que dix, tío, hostia, tío. Claro, no, ademais, porque non sabes se vai a volver ou se non vai a volver, ou se claro, algún problema ou algo, estás aí vendido, pero claro, bueno. Claro. Pero bueno, pero sí, ou sete minutos agardando a que entre alguén, sabes? En iso, plan iso de sí decir... Iso sí que horrible. Presentas, claro, porque ademais Instagram non che dá... Non é un rollo que poidas ter de antes xa o tipo contactado... Eu despois ideé un truco aí con Luis Iglesias, xa fixen unha historia que foi chamalo a él por Instagram, falamos un rato, dixenlle, "Ahora eu entro, en canto entre xa che convido a pasar e xa pasas." E xo, vale, tal, e ainda así tivo problemas para entrar e tal. A ver, nós tamén mandamos algún mensaxe, evidentemente, para decir, "Oye, estamos listos, está ready." Claro, por exemplo, fixen o cambio de Twitch por iso, porque che permite ter xa a persoa conectada e ter as esceas listas, entón ti estás na túa escea ti solo, dasle a cambiar a escea, e xa sale o tipo, pues benvido a ti e tal, pero o Nacho xa te está vendo e está te escoitando. É dicir, o que pasa que despois no Twitch veñen outros problemas, que son os problemas de micro, de tal, de que non está entrando, de que si está entrando. Ese é un mundo que non quede dixemos, mira, xa probamos en YouTube, ahora xa suficiente. Tierra, trágame. Pois, agora vouche facer unha pregunta que é, que miro o reloj. Vamos ben de tempo? Imos ben de tempo. Mentras haxa luz verde, non hai problema. E teño outra batería para gravar a despedida. O sea que non hai problema. Perfecto. Entón, se agora mesmo aparecese, xa que tes aí a túa auga de regreso ao futuro, ¿no? Se agora mesmo aparecese Doc Brown co DeLorean aí, aparca aí e dixe, toma Edu, as chaves, vai onde queiras, nunha hora quérote aquí. No, en dúas horas. En dúas horas estáteme aquí. A onde irías e con quen falarías esas dúas horas? Bueno, poderías falar toda a vida, pero refírome. Dúas horas... ¿Falamos de futuro ou de pasado? É indiferente. Home, a ver... Onde irías? A verdade é que nunca me fixen esa pregunta, teño que admitirlo. Home, é que volvendo ao pasado hai tantas persoas as que iso. Pues, por curiosidade, non? Preguntaría, sabes isto? Como se te ocurriu cosas así? Pero eu creo que me molaría máis, quizáis, tirar ao futuro, pois iso, non sei, o típico que dices, guau, onde estarei eu en, non sei, en 30 anos, non, cousa así, ou se ainda estarei viva, sabe? E... Sí, quizás, probablemente, iríame ao futuro a preguntarme, o típico que dices, non sei, falar conmigo e decirme, pois, en que estás traballando e se cambiarías algo, non, quizás. Que, bueno, ao final, tampouco... O sea, intentarías alterar a túa liña temporal. A ver, o sí e non, sempre dices, joa, que rabia, tiñe que ter cambiado isto tal, ou se pudera cambiaría isto, pero bueno, realmente, as cousas que faz son as que te definen, non, agora mesmo. Sí, tanto... son as bifurcacións da túa vida son... Evidentemente, sí. É a túa vida, outro non é a túa vida, outro sí, é o que pudera ser. Home, a min sempre me quedou rabia de non ser futbolista, queda aquí moi de cliché tal, pero sí que diría, volvendo ao pasado, que sí que pois, houve un momento no que estive na Liga Galega aí a alto nivel, dixen, joa, eu... Si me lo currase ahí en serio, pues a mí yo sí que llegaba y tal.
Pero bueno, é que nunca mo plantea, la verdad. Non chedou por aí. Non chedou por aí. Oxe xa estarei rayándome todo o día dicindo... Oxe sería xa casi un veterano. A 10 anos de retirarte. Vistas as idades de retiro de algúns... Pedri, sin ir máis longe, que tenga a miña edad. Sí, sí. E aí está. Non sabría decir. Como ves o futuro de GZT e o futuro da lingua galega na túa xeración? Boa pregunta. A verdade é que... Bueno, creo que o boom que estamos vivindo quizáis de música así actual e tal pode axudar moito. Sigue. Tamén penso que hai bastante máis conciencia en xeral. Quizáis afecta, claro, ao final, pois, o meu círculo sí que se viu moi afectado pois, pola creación de Galeguízate. Claro, todos os da miña clase de cursos que están próximos, pois, nos siguen en Insta e tal, e claro, iso sí que afecta. Tamén cousas persoais, por exemplo. Isto conto porque eu creo que é unha anécdota interesante e importante que eu entrei en Medicina, e bueno, coincide que a maioría son de fora de Galicia, por movidas de notas que non vamos a entrar a criticar. E claro, eu inconscientemente chego o primeiro día, tenía a falar con unha que era de Canarias. Conscientemente, pois, empezo a falar con ela en castelán. Vou a falar con outro, empezo en galego, e era de Andalucía. E xa, claro, empezame co acento andaluz, outra vez, inconscientemente, xa en castelán. E claro, quedei co chip falando en castelán con todos os de medicina. E claro, doume tantísima rabia, sobre todo, cando chega o primeiro examen, danos a escoller opción galego ou castelán, o collen en galego. Entón, entramos ao examen, e digo, profe, bueno, os que teñan en galego, que levanten a mão. Levantamos a man dúas persoas, unha clase na que están 60 ou mellor. Joba. Esperamos aquí a que pase para que non haxa tanto... E claro, eu nese momento dixen, non pode ser isto. E xa dixen, pa sempre agora, galego en todas as situacións, sexan de Andalucía, sexan de... Irinche algo. Atopache algo de odio. Cuidado aí. Cuidado aí. Conmigo non. De feito pasou todo o contrario. Moita xente coa que falaba en castelán, que era de Galicia, eu dixen, esta xente fala sempre en castelán. Ah, espera, espera. Vamos a esperar porque senón é imposible así falar. Espera porque nos tocou agora. Que está ya... Teño outra, tranquilo. Podes aproveitar para ver como toman o sol as tartarugas que están ahora nas pedras aí tomando no sol. Xirades a cabeza e xa vedes as tartarugas ali. A ver se deu feito para poñerlle as conversas da Lobeira ali contra os tanques. Está llevado. Hala, outros minutos musicales. La verdad que este sitio, para mí es especial, este sitio, ¿sí? de infancia, de toda vida, de meterme por ahí a esconderme, jugando así a... ¿Estaba así de bonito siempre o esto es de una época para aquí? La verdad que siempre lo lembro bastante parecido. Estos bancos siempre estuvieron así, medio abandonados, la verdad, pero sí, no, la verdad que cuidan bastante este parque. Claro, las cosas cambian, faste mayor, los bambús que están allí... que era un mítico de... Claro, metíame por ahí y podía esconderme perfectamente, era como enorme. Ahora entro por ahí y está en la cabeza, por río, pero bueno. O tempo. Claro, joder, pero que vamos... Imos a máis tamén. Claro. Eu xa... tamén entraba en roupa máis pequena. Iso. No, a verdade que... Que xa decir? Iso, empezo a falar coa xente en galego. E xente que pensaba que era castelán falante, que... Pois iso, de toda a vida e tal... Pois de repente dome conta de que a maioría da xente... Empezou a falar, conmigo solo empezou a falar en galego. Claro, daste conta de que empezas a preguntar e tal, e resulta que esa xente na súa casa falaba en galego. E convirte este sen querelo no que dicía Eira de Nubes Baixo Tino en motor do galego. Efectivamente. ¿No? E si que te das conta de, claro, e promoves o uso do galego no teu, sí, na túa contorna, ao redor de ti. Exagerado, que de repente chegues a un círculo no que hai varias persoas pois que un mes antes estarían falando en castelán, e inconscientemente a maioría de repente empeza a falar en galego. Mola. Iso mola, pero tamén fai pensar moito. Sí. No, pase. Pase.
Non hai problema, non hai problema. Despois terei que poñer topitos para velar as caras e xa está. Iso, eu nunca vin ninguna pera, ningún pero conmigo. Pero teño que decir que ademais iso fixose viral a principios de curso no grupo de WhatsApp de medicina. Outro rapaz da miña clase, Xurxo, mandolle unha aperta por si ve aquí a entrevista. Comezou o curso e o típico, pois, están dicindo polo WhatsApp, eu son, pois, no meu caso, arroba edu, tal, en Instagram, segui, pois, tal, para presentarse todo o mundo. Entón, el fixo en galego. Non sei quen foi, creo que foi de Andalucía ou así, pois responde e dille, perdona, podes hablar en castellano? Que non te entiendo, bueno, como si non se entende se fose euskera ou en fin. Entón, pois, dixo que non, que li iba a falar en galego. Claro, como se estuvera escribindo en cirílico. Claro, claro. Entón, de repente, pues, formáronse como dous bandos, ¿no? No grupo de clase de medicina. Además, claro, somos unha cantidad, éramos 100 persoas no grupo de clase. Hai dous bandos, bueno, xa se montou unha, xurxo, saiu do grupo pola metade, logo subiu a Twitter unha mensaxe dicindo, pois, pues, iso. Acaban de, bueno, pues, que hubo toda esta bulla no grupo de medicina por presentarme en galego, por falar en galego. De feito, o meu profe Alberto mandoume unha captura dicindo, "Es, mira, que este acabo de vir este en Twitter, non coñecerás a este", e eu, "Pois este tamén coincidiu comigo no laboratorio e tal". E claro, iso, si que aínda que eu nunca, a min nunca me deixaron nada nin nada, si que notas que hai algo aí de tensión, pero que claro, que a miña facultade é especial, porque claro, hai xente de moitas partes, claro, ¿no? Claro. Pero ao final a xente que eu digo, non che parece que quizáis debería España como país fomentar o aprendizaxe das 4 ou 5 ou 6 ou 7 linguas que ten. É dicir, para enriquecer tanto lingüísticamente como culturalmente, porque sempre din, no, sempre agora falase moito dos colexios bilingües, pero que xa eran bilingües, en Galicia xa eran bilingües. Sí. Aquí a todo o más un colexio que empecé a dar as cousas en inglés era trilingüe. Sí, efectivamente. Home, eu digo que o que vas dicindo sempre, quero dicir, saen estudios e cousas así que moitísimo máis enriquecedor e axuda ao desarrollo de falar máis linguas, porque ao final, como que dicen que teis como distintas personalidades ou... Sí, distintos mobiliarios, no... Claro, non sei, a verdade é que pareceme unha pena que tendo unha lingua que é diferente que podes aprender, que máis che abre portas, porque no caso do galego e que todo o mundo lusófono, pois podes comunicarte tamén. Sí, o chamado, o que chama John Amil en galego, que chama o galego internacional, ¿no? Claro. O galego da lusofonía. É iso, pero bueno, aínda así, non sempre nos centramos, sobre todo nas charlas e tal, en cambiar ese chip, en plan, que temos esta mentalidade de que temos que aprender o que nos sexa útil para falar con máis xente. Eu creo que tamén hai que cambiarlo, quer dizer, ao final, pois, convertímonos en máquinas, ¿no? Xa non chama a atención que fales en inglés, é como, ao revés, é como un requisito xa, hoxendía, sí. Entón eu creo que gusta non ser especiais, ¿no? Non nos mola ser un máis, un dos 6.000 millóns de habitantes que hai na Terra. Eu creo que mola é tendo a posibilidad de diferenciarnos, pois, de alguén de Extremadura ou de alguén de calquer outro sitio de España, decir, jo, mira, ademais de ser español, tamén son galego, sabes? Mm. Yo creo que iso que hai que buscar tamén. Si, contei eu varias veces, xa, cando me dixeron que what a cool language en Holanda, no? No Lidl, íamos polo Lidl Lucía Maseu falando en galego, dixo, "Excuse me, what language are you speaking?" E dixenlle, "It's Galician, it's a language of the northwest of Spain." "Oh, sounds cool." Dixen eu, "De puta madre." Dixen eu, "Guai." Mola, que un holandés diga, "Oh, sounds cool." Edu, vouche pedir que me fagas unha recomendación, vos que tedes esa listaza de música aí no Spotify, que podedela seguir, a lista de Galeguízate. Vouche pedir, primeiro, que fagas un mini spam, vale, de donde vos pode atopar a xente, primeiro iso, e despois que me fagas unha recomendación dunha canle que che sorprendera no último mes ou nos últimos dous meses. Unha canle de YouTube, unha canle de Instagram... Vale. Bueno, o primeiro fago un pouco de spam. Podes atoparnos a todos en Instagram, que somos arroba galeguízate, con galeguiza barra baixa, te. Bueno, senón tamén estamos en YouTube, pero bueno, ahora mismo centramos máis
o contido en Instagram, que creemos que é máis fácil de chegar a xente. E, bueno, senón en Spotify está a playlist de Nova Antoloxía da Música Galega, ou se queredes descubrir temas, ou se pensades que non hai case música, non hai trap ou non hai rap en galego, pois pasademos por aí porque... E de lo flipar. É increíble, é increíble. Bueno, en canto a YouTube, a verdade que teño que decir que este último, como sabes, como che dixo varias veces, non tive moito tempo, pero que a verdade non me para de sorprender, bueno, xa he coñecido, pero la Show Mario que flipome, por exemplo, vi unha entrevista que lle fixo a Berto cando presentaron o novo álbum, e en serio que faime tanta gracia como presenta e todo, que bueno, mandolle tamén aí unha aperta ao la Show Mario que entrevistamos este curso. E iso é unha recomendación persoal porque creo que lle dá bastante o galego ao final, non? Porque trata temas non tan relacionados coa política ou co galego, non? Que a ver, que ao final sempre é un tema que está de fondo. O galego ten o rollo de que vende, de que si tratas a lingua como tema, tes máis visualizacións que si tratas outro tema en galego. Claro, claro, pero ao final pero fora diso, buscar, pois, no, a normalización consiste en falar de outros temas, falar de outros temas en galego. Que bueno, creo que decía o la Xon Mario con Berto, ¿no? Que por exemplo, a min flipa a Mesón da Rúa, pero sí que é certo que ao final sempre é unha temática social e tal. Sí. Que moita, Berto... vese, ollo, eu, o mellor o meu descoñecemento aí é amplio, ¿no? Pero vese moita reivindicación política na música en galego. Sí, sí. Sobre todo na música urbana. Claro, que moita crítica que... social, moita tal. Tamén é certo que é do que vai. É dicir, o rap nace así, nace como crítica social, denuncia social, relatos do que faz, no? da zona na que vives, etc. Pero sí que é certo que facían falta cousas como Berto, cousas como Monolius Dop, cousas, grupos que non se basen na reivindicación nada máis, claro, senón que fagan música en galego, xa está. É dicir, música de amor, música de coña, música de eu que sei, música... Sin duda, por iso, a min iso, que Berto flipa, porque ao final fala de outras cousas, ou Xosé Maseda, a ver si saca algún tema novo pronto, porque iso, ao final, que iso, que tamén é super necesario, está super ben, pero claro, tamén hai que variar. Bueno, e por último, dame unha exclusiva de GZT. Que te des na recámara? Pois mira, a verdade que esta semana concretamente... estábamos aí traballando porque estamos producindo unha curtametraxe dun compañeiro do Neira Vilas que agora vai a comezar audiovisuais. Bueno, se hai sorte que saíron ante as listas da uni, andamos aí a espera. Pero é un rapaz que ademais xa fixo aí varias curtas e a meu parecer ten moito talento. Entón, pois nada, a verdade que estamos preparando, eu creo que unha curta bastante chula que pode, a idea logo levar a moitos premios e tal. Creo que pode estar guai, a mes temos apoio, autorizou nos Xoana a usar pois, un salvavidas de fondo, a música que vamos a facer van nola a compoñer de cero e tal. Que guai. Iso, ata vai aparecer aí algún actor profesional, si temos sorte. Anda. Entón, iso, iremos subindo algunha imaxe aí, grabando ou tal, próximamente. Algún making of, así se fixo, non? Iso, e logo por outro lado, estamos vendo do festival, que jo, dende que creamos o... iso, pois... colectivo ou grupo, sempre quixemos, ¿no?, facer un festival, porque a música sempre foi un tema central na nosa conta. A principio de todo, que non diría agora, a principio de todo íbamos a facer un festi aquí en Oleiros, que tiñamos xa todo preparado antes da pandemia, e iba a vir Berto, que Berto ainda nin siquiera tiña planteado como facer un concerto, porque ainda non fixera ningún, íbamos a ser os primeiros, onde iba a estrearse. E claro, logo chegou todo o rollo da pandemia, logo nos deixamos un pouco de lado todo, entón estamos vendo o mellor en Santiago para facer, pero bueno, iso ainda lle falta bastante. Pouco a pouco. Pero bueno, sobre todo estamos centrados no da curta esta, que nos motiva bastante, bueno. Tamén guay. É necesario, non? Sí, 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 entón, sí. Pues, hai que facer cousas novas, desconectar e todo o rollo. Bueno, pois, moitas grazas por esta conversa. Vale. Ata aquí chegamos con esta conversa da Lobeira cara a cara de hoxe. En 360 tedes aí, ahora xa non están tomando o sol. Pero bueno, ainda hai algunha por aí. Moitas grazas por ter chegado ata aquí. Vou plaxar unha frase que vin nunha peli de non me acordo a actriz,
pero moi famosa, que se chama Late Night, que di, agardo ter merecido, agardamos ter merecido o vosso tempo, se chegastes ata aquí, e nada, lembrarvos que esta, se queredes adquirir esta camiseta conmemorativa cos nomes de todas as canles que xeraron contido no primeiro ano de vida da lista das 50 do YouTube, podedes poñervos en contacto comigo por mensaxe directo, vale, en calquera das redes sociais de Alobeira Today, e xa amañamos o tema de pedir o talle e facer o envío e todo isto. E nada máis. Como digo sempre, porque iso non cambia tampouco na Lobeira, vémonos noutra e apertas. Apertas, aperta. Moitas grazas, Fran. Grazas.